Os sindicatos saen á rúa divididos en Galicia neste 1º de maio. UGT e Comisións Obreiras marcharon pola Coruña, mentres que a CIGA levou por primeira vez as súas reivindicacións a Lugo. Faino a unha semana da moción de censura contra o goberno bipartito de PSDG e BNG. As reclamacións laborais mesturáronse ca política tamén a nivel nacional. A manifestación central trasladouse a Málaga coincidindo ca campaña das eleccións andaluzas. Xa están a salvo as 9 vacas que levaban atrapadas dende o mércores nun barranco da Ribeira Sacra. Pero o rescate foi preciso un helicóptero que as sacou unha a unha do fondo do precipicio no que caeran. No lugar só quedou o cadáver de outro animal que falecera o día do accidente. Este 1º de maio ven tamén cargado de festas tradicionais. A dos maios que dá a benvida á primavera ou a Feira do Viño de Ribadavia son, xunto ás quendas de Mondoñedo, que hoxe celebrou o seu día grande, algunhas das principais citas festivas desta xornada. Boas noites. Os sindicatos saíron á rúa en Galicia neste 1º de maio marcado pola guerra de Irán. Reivindicaron salarios dignos e máis vivenda para os traballadores. Fixérono, como ven sendo habitual, por separado. Comisións Obreiras e UGT celebraron o seu acto central na Coruña. Goberne quen goberne, as pensións se defende. Nun contexto internacional marcado polos conflitos bélicos, os traballadores saen á rúa para reclamar mellores condicións de vida. Os sueldos son ridículos. Milleiros de persoas que responderon á chamada dos sindicatos, Comisións Obreiras e UGT escolleron a Coruña para o seu acto central. Celebrar este día, pois como todos os anos. A pena que non haya máis xente, que non sean conscientes de que isto é imprescindible, non? Porque aquí non se regala nada. Ante os efectos das guerras, chaman a mellorar os salarios para afrontar o custo da vida. Queremos falar de salarios, reivindicamos salarios. Non pode ser que a clase traballadora non pode ser que estés traballando e que non poidas chegar a fin de mes, que teñas que pensar se encher a neveira ou pagar a calefacción. Non pode ser. É unha vivenda digna ante a escalada de prezos no mercado. Para que poidan ter acceso, como decía, a esa vivenda que ten que ser un dereito fundamental na que se teñen que implicar todas as administracións deste país. Na manifestación da Coruña tamén participou o secretario xeral dos Socialistas de Galicia. Defendendo ese estado de bienestar que non se entende se non é polo impulso de defensa dos dereitos dos traballadores e das traballadoras, esas pensións públicas que veñen da reivindicación do mundo da clase traballadora. Comisións Obreiras e UGT celebraron outras marchas por toda Galicia, entre elas nas cidades de Vigo, Ourense e Ferrol. A CIGA celebrou o seu acto central separado do resto dos sindicatos. Manifestouse na cidade de Lugo, a menos dunha semana de que se debata a moción de censura contra o goberno de coalición do PSDG e o BNG. Ás portas da moción de censura en Lugo, a CIGA marcou este día nun contexto que denominou de golpismo e de imposición do diálogo social e de representación institucional. Sumido nunha carreira de autoritarismo, de golpismo. Baixo o lema de traballo, dereito, soberanía, Galicia contra as guerras, a central sindical criticou o gasto militar por atacar, din, os dereitos sociais. Nos vimos reclamando un plan de choque donde cesen os gastos militares e se destinen para a protección social. Os participantes reclamaron melloras que repercutan na masa social traballadora. As melloras para os traballadores, para que ganen cada vez máis. Que seguir loitando por mellorar as nosas condicións de traballo. A voceira do BNG, Ana Pontón, secundou a manifestación da CIGA, pero na Coruña. Reivindicar a paz. Estamos nun momento onde vemos como o imperialismo está promovendo guerras que lle afectan directamente aos petos dos traballadores. O imperialismo, dixo Pontón, promociona guerras que repercute no encarecemento da vida. Este 1º de maio as reivindicacións laborais mesturáronse co pulso político. A manifestación central a nivel nacional, que todos os anos se celebraba en Madrid, trasladouse a Málaga, coincidindo ca campaña electoral en Andalucía. Os líderes de UGT e Comisións Obreiras estiveron arroupados por membros do goberno. A voceira do Executivo, Elma Saiz, compartiu manifestación ca candidata e exministra María Jesús Montero e Yolanda Díaz apoiou a Antonio Maillo, o candidato de Por Andalucía, a coalición na que se integra Sumar. Nas súas intervencións houbo mensaxes contra a guerra e chamadas a garantir o acceso a unha vivenda digna. Neste día do traballo, o presidente do goberno sacou peito do crecemento económico de España. A oposición puxo acento en que os traballadores gañan menos porque sobe o custo da vida. Algunos anuncian el apocalipsis, llevan años haciéndolo, cada vez que se amplían derechos. La realidad es tozuda, es bien clara. Hay más empleo
y más derechos que nunca. No puede ser que el gobierno gane más cuando las familias llegan con menos. El gobierno socialista ha convertido el trabajo en una carrera de obstáculos. Suben los costes, suben los impuestos, suben las cuotas. Trabajar ha de servir para vivir, no solo para pagar. A conselleira de Política Social enxalza o papel dos centros galegos na Arxentina. Fabiola García puxo en valor o traballo que realizan na promoción e difusión da nosa cultura e tamén no mantemento dos vínculos con Galicia. Fixo durante a súa visita ao Centro Galego Avellaneda de Bos Aires e nas xuntanzas ca colectividade de Porto do Son e Corcubión. Fabiola García destacou que as comunidades galegas no exterior manteñen vivo o esforzo de moitas xeracións. Máis asuntos, o acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur xa está en vigor de forma provisional. A partir de agora, no comercio entre a Unión Europea e o Brasil, a Arxentina, o Uruguai e o Paraguai, os aranceis son máis pequenos. Será máis barato importar e exportar algúns produtos. Unha rebaixa que afecta a 720 millóns de consumidores. Movemento contrario o que chega desde os Estados Unidos. Donald Trump resucita a ameaza de guerra comercial e anuncia aranceis do 25% para os coches e camións procedentes da Unión Europea. O presidente dos Estados Unidos acusa a Bruxelas de incumprir o acordo comercial alcanzado o ano pasado e avisa que empezará a aplicar os aranceis a semana que ven. A Unión Europea desménteo e considera que este último movimento demostra o pouco fiable que é agora mesmo Estados Unidos. En os Estados Unidos estamos porque trascendeu un novo vídeo do intento de atentado contra Donald Trump recollido polas cámaras de seguridade do hotel de Washington. O atacante atravesa o control de seguridade a toda velocidade, armado e disparando, pero tamén hai fogo cruzado dos axentes que tentan detelo. Agora xa o vemos máis claro. É o momento en que Cole Thomas Allen atravesa a toda velocidade o control de seguridade en 4 segundos. Vese como os axentes lle disparan a el záfase. Este novo vídeo máis nítido publicouno a fiscal federal de Washington. Son imaxes de Allen vixiando a zona antes do ataque e as máis importantes, estas nas que se ve o fondo á esquerda como entra cun abrigo nunha sala veciña. Un can de seguridade percibe algo e ségueo durante uns segundos, pero inmediatamente Cole Thomas Allen irrompe no filtro de seguridade xa sen o seu abrigo e a toda velocidade, pero no que podemos ver claramente que aí abre fogo contra os axentes. Con todo, este vídeo aviva as dúbidas, non deixan completamente claro quen efectúa o disparo que alcanza o axente e reforza a teoría de que o feriron os seus propios compañeiros sen querer, porque todo, como ven, é moi confuso. O vídeo non proba nada definitivo, pero complica a versión oficial de que o atacante ferira o axente. Allen seguirá en prisión, tiña que comparecer para impugnar a súa detención, pero renunciou. Permanecerá na cadea ata o día do xuízo. Irán envía unha nova proposta de paz aos Estados Unidos. Chega despois de que a semana pasada Washington rexeitase outra oferta de Teherán. Tras recibir o novo documento, Donald Trump admitiu que hai avances, pero que segue sen estar satisfeito ca proposta. Ademais, o presidente dos Estados Unidos reiterou que non está contento co papel que están xogando países como Italia ou como a propia España. Estamos de novo en Galicia. O escritor Fernando Cabeza Aquiles, de 73 anos, faleceu nun accidente de bicicleta en Carballo. Atoparono inconsciente no chan, nunha zona con pendente. As primeiras hipóteses indican que perdeu o control da bici e que acabou no chan. Agora tratan de averiguar se foi por unha mala manobra ou se sufriu unha indisposición. Ocorreu cando a vítima paseaba en bicicleta. Todo parece indicar que o home de avanzada idade tivo algún problema e caeu. A rotura dunha tubaxe no centro de Pontevedra causou unha riada de auga en varias rúas. Acabou anegando un garaxe e danando un transformador da luz. A inundación de dúas rúas do centro de Pontevedra sorprendeu os veciños de madrugada. A auga entrou con forza no garaxe de 2 edificios. Nos despertaron los vecinos puerta a puerta de que había una inundación. Entonces nada, ya salimos rápidamente, los que pudimos, yo tengo el coche en la primera planta, fui de las últimas en sacarlos, pero había un montón de coches dentro y bueno, llegó la policía, llegó Protección Civil, los bomberos sí que tardaron 1 hora y la rotura principal parece que estaba ahí a la altura de Gadis. No primeiro soto hai un transformador da luz que causou varias explosións ao entrar en contacto coa auga. Por precaución, os bombeiros desaloxaron os edificios ata garantir que era seguro que volvesen as vivendas. A policía e os bombeiros xa nos avisaron de que había risco eléctrico porque foi cando se escoitou o estallido que abriu un tramo de pared pola presión da auga que é onde hai un transformador.
o que nos dixeron é que, bueno, que igual había que desaloxar polo risco hasta que comprobasen que todo estaba ben, que non había risco nin dano estructural. Tuvimos que bajar, yo vivo en el ático, 7 pisos sin luz, sin agua, sin nada. Yo estaba abajo cuando escuché, hubo por lo menos 3 explosiones. Yo estaba precisamente allá abajo, ya estaba cuando las explosiones. Xa teñen subministración eléctrica grazas a un xerador e comezan a avaliar os danos causados pola inundación nos garaxes. E semella que comeza a ser habitual, os ladróns volven cebarse co patrimonio relixioso en Xinzo de Limia. Desta volta entraron en varias igrexas. Outro golpe no máis sagrado. En Ganade levaron 2 cadeniñas de ouro que tiña a Dolorosa. En Paradas e destrozaron os petos. En Ganade, como non hai petos, pois non fixeron, destrozaron máis que na porta. Quizá elí dañaron máis a porta que aquí porque foi máis mala de abrir. A pechadura, mira, vela ali está no chao, e aquí deixaron eso así. Demasiado dano para pouco botín. E les andan buscando cuartos, entonces revolven todo. Que van roubar na iglesia se a xente maior non dá nada ou dá uns céntimos, que pode haber 30, 40 euros, non hai máis. Pero claro, rebentan as cerraduras, rebentan calquer cousa dentro e o gasto que fan. Sospeitan de bandas do oeste que efectivamente actúan de noite en días laborables e protegidos pola soidade do rural. Veño todos os días, e aquí non raxe naide. Veciño non hai ningún arredor. Isto está todos os días solo. As noites entran o que quer. Chove sobre mollado. Nos últimos meses, a xa coñecida como Banda dos Cristos profanou alo menos 9 cemiterios en 6 concellos de Ourense, tamén en Xinzo. Mais que nada o destrozo que fai yo ver que están, pois, que saltearon as sepulturas. E sabes que para nós os galegos o cementerio é algo moi sagrado. Non se descarta a relación cos grupos criminais que rouban cobre. Rematou ben a odisea das 9 vacas que desde o mércores permanecían atrapadas nun barranco da Ribeira Sacra. Un helicóptero sacounas unha por unha. No lugar só quedou o cadáver doutro animal que falecera o primeiro día. Non todos os días se ve unha vaca sobrevoando o Miño. Este venres a imaxe repetiuse por 9. A petición da Xunta, un helicóptero dos bombeiros de Asturias acudiu ao rescate a primeira hora da mañá cunha misión especialmente complicada. Sí, é complicado porque hai moito arboledo, hai zonas que temos unhas pendientes do 60% e caídas de 4 metros. Esta grande rede fixo de arnés para trasladar os animais. O equipo que en terra formaban policías, veterinarios e membros de protección civil encargouse de envolver cada unha das vacas antes de enganchalas ao helicóptero que as acababa depositando no mesmo prado de onde escaparon o mércores. A razón de 10 minutos por animal, a mediodía ás 9 estaban sans e salvas. E só quedaba no lugar o cadáver da que se despeñou durante a estampida. Andrés era un home feliz. Todo o mundo puxo da súa parte e dixe, home, é que non podemos deixalas aí morrer de fame. A verdad que só morrer a unha de 19 foi un milagro, un milagro. As compañeiras das hoxe aerotransportadas saíran antes por vía terrestre. Vamos arriba, veña que estás arriba, vamos! E fluvial. Tras día e medio atrapadas, agora toca estirar as patas. Moitos de vostedes seguramente estean ceando agora mesmo e que os galegos non somos de cear moi cedo, polo menos cando estamos na casa, pero a cousa cambia cando saímos ao estranxeiro. Hoxe queremos saber a que hora cean os galegos que habitualmente nos contan a actualidade nas capitais internacionais e como o levan. Comezamos en Roma con Javier Romero. Aquí en Italia a cea adoita a comezar un pouco antes que en España. O habitual é sentarse á mesa entre as 8 e as 9 da noite, aínda que en cidades máis grandes ou en verán moita xente pode atrasalo un pouco máis. Iso sí, é raro ver locais cheos moi tarde porque a cultura italiana aposta por cear con calma, pero sen alongarse ata a madrugada. E por outro lado está o caso de cidades como Roma, onde hai turistas que adoitan a cear incluso ás 6:30 da tarde. E de Italia, o Reino Unido. Londres é especialmente cosmopolita con centos de nacionalidades establecidas na cidade. María Sabarís. A hora de cear no Reino Unido varía entre as moi cedo, 5 da tarde, e as moi tarde, 8 da noite, pero digamos que como media a maioría dos británicos cea entre as 6 e as 7 da tarde, xusto despois de volver do traballo. A cea é a comida principal do día na maioría dos fogares e tamén a máis completa. O que si se fai a estas horas, arredor das 9 da noite, é o sáper, é dicir, tomar algo lixeiro como un té con leite, un yogur ou froita antes de ir para a cama, que tamén adoita ser máis cedo. E como curiosidade,
o Reino Unido é un país dividido a hora de denominar a cea, mentres que no sur adoita chamarse diner, no norte e nas zonas tradicionalmente de clase traballadora coñécese simplemente como té. E do outro lado do Atlántico, visitamos a capital política do mundo, Washington. Rosa Conde. En Estados Unidos a cea é máis cedo, normalmente entre as 6 e as 8 da tarde. Para moitos é a comida principal do día. E entre os máis novos é habitual cear no sofá vendo a televisión. Na mesa predominan pratos como carne con verduras, pasta ou ensaladas, xunto a clásicos da comida rápida como hamburguesas e pizza. Ademais, pedir comida a domicilio está moi estendido, sobre todo entre semana e nas grandes cidades. Estamos de novo na terra, na comarca do Ribeiro, porque estes días é o punto de encontro para amantes do viño e a gastronomía grazas a unha nova edición da Feira do Viño que arrancou hoxe cun programa cheo de actividades. Xoel Rodríguez. Pablo, en total 3 días nesta edición número 63 da Feira do Ribeiro, que combina ademais propostas para todos os gustos, dende a cata popular do Ribeiro, pasando por talleres de cociña con nomes recoñecidos da nosa gastronomía e outras propostas pensadas en achegar este mundo do viño a todos os públicos. Un punto de encontro precisamente para os amantes deste sector, pero tamén unha oportunidade para coñecer durante estas 3 xornadas esta comarca do Ribeiro. Haberá tamén música en directo durante as noites e o broche de ouro xa domingo coa tradicional entrega de premios aos profesionais e as adegas deste sector. De Ribadavia a Mondoñedo, dunha festa a outra, celebra hoxe Mondoñedo o Día Grande das Quendas, unha das festividades con preto de 500 anos de historia. Dentro da súa programación ocupa un lugar especial o concurso de andadura do cabalo marchador galego, destinado a poñer en valor esta raza autóctona. O concurso da andadura do cabalo marchador galego consolidouse na súa 4ª edición como un dos principais reclamos das quendas de Mondoñedo. Participaron unha trintena de xinetes chegados de todo o país coas súas monturas desta raza autóctona. Son dúas modalidades. Temos a andadura serrada, que os cabalos levan os dous pés do lado dereito sincronizados e os do lado izquierdo nun sentido. Entonces, teñen que ir os dun lado ou os do outro. Se se perden, xa ten unha falta. Se tes unha falta, xa son 10 segundos. Xa non ganarías, digamos, normalmente. E pois na chapeada é ao revés. Poñen os 3 pés e teñen un no aire. O máis rápido é o serrao. O serra, o cabalo que serra. Sí, que vai en 2 tempos. 2 e 2. Tan, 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 tan. Serrada sintes, pum, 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 pum. Por explicalo de alguma maneira. O concurso, que busca poñer en valor o cabalo marchador galego, celebrouse no Día Grande das Quendas, unha feira tradicional de gando con preto de 500 anos de historia. Hoxe é o Día Grande e nada, nós estamos moi satisfeitos por toda a afluencia de público que veu hasta Mondoñedo. Tivemos a feira da empanada, degustación con porco celta. O concurso de andadura foi o prato estrela da segunda xornada dunhas festas que continuarán ata o domingo vindeiro. Ourense prepárase para unha das súas festas máis tradicionais, os Maios, unha celebración na que se rende homenaxe ao renacer da natureza na primavera. Grupos de amigos, asociacións, colexios levan traballando semanas para dar forma ás esculturas vexetais e ás coplas. Este é un musgo especial, fíxate que grande. E hasta o ano pasado levamos o que son oficios. Este ano vamos a levar un monumento e xa vamos a cambiar un pouquiño. Estes veciños de Cudeiro levan anos participando nos Maios na modalidade artística que é a que representa elementos do noso patrimonio. Tras o deseño, hai que facer a estrutura de madeira. Fais a estrutura, recubres co saco e logo despois cubrilo co murgo. O sea, ciencia non ten ninguna, non? Colles o que o fío, clavas no saco, sacas, que mollalo antes senón romperíache todo, porque este é moi seco. As caras, as figuras é o maio que máis tempo che leva. Só se poden empregar materiais da natureza. Os carrabuxos indispensables, que iso xa é o toque final. E algunha flor silvestre. Esta é outra das tipoloxías de maio. Trátase do enxebre con forma piramidal ou de cruceiro. É difícil innovar, pero bueno, os materiais podense colocar de moitas maneiras distintas, non?
O ano pasado fixéramos un mallo aberto que se veía por dentro, este ano un poquinho máis humilde, un poquinho máis pequeno, pero penso que vai a quedar tamén moi divertido. Unha celebración ligada ao renacer da primavera que se descoñece exactamente cando comezou a celebrarse. Non se sabe, sábese que a finais do 19 Lamas Carvajal, a través do xornal do tío Marcos da Portela, estimularan a creación do premio, do primeiro concurso de coplas. Ata ese momento os maios probablemente tuveran lugar polas prazas ou polos quintairos. Vindeiro día 3, cántademe un maio. E xunto eles as coplas cargadas de retranca que este domingo volverán a resoar no centro de Ourense. E falando da primavera, esta época é sempre un momento especial para visitar os xardíns que alberga a Ruta de Pazos e de Xardíns Galegos. Fixemos unha parada no Pazo de Oca, no concello da Estrada. O privilexio de velo case a vista de paxaro, un privilexio de poucos, desta volta dos ollos que nos abre a cámara desde o alto, incapaces de non fitar nas súas fontes, nos parterres, nos rododendros que hoxe o invaden todo. O privilexio continúa en terra, este xa para todo o mundo, en visitas dispoñibles todo o ano. Case rematada a floración da primavera, a vexetación, o verde, os xogos da auga e o recendo convídannos a camiñar cara ao verán. Ainda queda algo, non? Algunhas variedades de rododendro tardías, e agora é cando empezan a xurdir bulbos e outro tipo de bulbos, plantas vivaces, a espera das hortensias, dos agapantos. O xardín de Oca é un xardín que está sempre verde, está conformado prácticamente na súa totalidade por parterres de buxo. A riqueza botánica é difícil de cuantificar, a verdade, tanto en número de especies como en canto ao valor botánico que supoñen. Hai momentos do ano que hai que aproveitar para levar a cabo certas podas. Para poder ver e gozar disto, imaxes do momento de máximo esplendor das flores, do mes de marzo e de abril. É un lugar que provoca fondas emocións nos visitantes. É a función do xardín, non? A emoción de pasear por aquí, un prazer que se repite ao longo dos séculos. Hoxe é festivo e como precisamente é festivo esta noite hai luar, senón que festa era. Ola compañeiros, boa noite. Aí falaches, Pablo, as 9:22, en directo, mira como soan estas palmas dos luareiros e das luareiras. Bueno, hoxe, Boris, Andrade e Nuria, cada un vaille cantar a súa mamá esta noite. E ademais, sabes que máis temos de protagonistas esta noite, non? Home, as mamás, a todas. Home, evidentemente, a todas as nais, as nosas e a de todos os que nos ven, e os recanteiros, que entramos en nova fase. Nova fase. Veñen as Canarias e queremos que nos envíen fotos coas súas mamás. Pablo, todo listo aquí para empezar a gran festa do luar. Tempo para unha historia máis, a que nunca pensaron que un Óscar de Hollywood podería ser perigoso, pois fíxense o que lle pasou a un cineasta ruso que quixo viaxar a Nova York, a Alemanha, ca súa estatuiña. Quitaronlle das mans e meteronlle dentro da bodega do avión para que non a usara como unha arma. E o problema é que Óscar perdeuse polo camiño. Este é o Óscar da discordia, aparentemente inofensivo. É o premio ao mellor documental que gañou na última cerimonia o cineasta Pavel Talankin. Desde aquela viaxou por todo o mundo con el, pero o que nunca lle pasara sucedeulle en Nova York. Cando chegou ao aeroporto non lle deixaron subir ao avión alegando motivos de seguridade. Equiparaban a estatuiña cunha arma. Así que o tan prezado Óscar acabou nunha caixa de cartón e na bodega do avión. E o problema agravouse porque se perdeu polo camiño. Non chegou ao aeroporto de destino co resto da equipaxe. En realidade ese foi un problema menor, porque a compañía localizouno e devolveulle ao seu dono san e salvo. Pero Pavel Talankin, que gañou o Óscar por un documental sobre a manipulación da administración Putin aos nenos rusos, pregúntase se pode haber algo máis detrás do suceso. Se farían o mesmo se falase inglés fluidamente ou incluso se lle quitarían o Óscar a un actor famoso.
95 aniversario do Empire State en Nova York, un edificio soñado para ser o símbolo da cidade. O cinema soubo ver ese carácter icónico dándolle protagonismo desde ben cedo, comezando ca inesquecible King Kong de 1933. Un coloso levantado ademais en tempo récord, apenas 14 meses, e que foi o teito do mundo durante 40 anos. Con imaxes da noite na Gran Mazá marchamos. Que teñan unha feliz fin de semana.